a todos. Mira, vamos a pasear a piscina porque xa se está acabando o verano. Hoxe é o día 29 de setembro. Entonces xa toca. Aparte esta piscina, que este verano disfrutámosla moito, porque apañámonos moitismo, porque o mes de agosto veo moi bo. Pero fixámonos que xa o flotador xa está desinchado de todo, porque está moi pinchado. Ten 3 anos. Estuvemos disfrutando da piscina 3 anos. Pero, como veredes por aquí, xa ten moitos parches. Mira, xa está descolorida do de estar ao sol. Aquí xa lle puxen moitos parches de bicicleta e de moto. E agora vamos a vaciala. E antes, mira, ten por aquí. Temos aquí a mangueira. E tamén, digamos que estala inflando todos os días, porque como estaba pinchada, entonces tiñemos aquí para poder inflala, vale, co compresor de aire, porque mira este último paso, este foi o último que xa non hai que pinchase, sino que xa aquí por toda esta zona estaba todo despegado, tiña un corte moi grande, entonces é imposible paralo, pero así de todo ainda disfrutamos moito. Aí está o motor, o filtro, sempre botábamos pastillas de cloro aí, máis cloro de choque na piscina. Como vedes, a agua está limpia, ahora se leva uns días sin limpiar a basura que cae, pero a agua está transparente. E agora vamos a lá, que do outro lado ten un tapón, e vamos a vaciala. Foi unha piscina que estuvemos disfrutando 3 anos bañándonos en esta, verdad, Lara? Sí. Sí, pasáchelo ben. Sí. Bueno, esto, aquí, como vedes, vese, aquí ten un tapón. Pero o tapón, e de que yo quite, non vai salir agua, porque ten outro taponciño por dentro. Entón vou ter que meter a man, non sei se desde aquí darei quitado. Así. Mira, xa dei quitado, empuxando por él. E xa empeza, ora a agua vai ir correndo todo por aí pola finca abaixo, pouco a pouco, se vai ir desinflando. E no momento que se nos quede sin agua, pois teremos que quitar todo este plástico da piscina e tiralo, porque este xa non ten reparación. Xa aguantamos moito este ano. E para o ano teremos que ter outra. Sí. ¿Queres outra piscina para o ano? Sí. Pois, bueno, despois cando este xa vacía, xa vos gramo outro vídeo, vale? Para que vexades como queda todo sin agua. Chao. Sí.